porque é unha planta que queda raquítica, queda invernando. É un tipo de planta, ni má, non sei que exemplo poñer. Ti imagínate, vou poñer un grave exemplo, ti imagínate que colles un bebé, Dios mío, colles un bebé e ese bebé non o alimentas ben, o sea, non lle das de todo de comer, non lle das fruta, non lle das verdura, aliméntalo solo, por exemplo, con arroz durante o seu primer ano de vida, o segundo ano empezas a dar solo masán, pero sin darlle nin peixe, nin carne, nin fruta, nin verdura, nin nada, quero dicir, as carencias que ten ese bebé durante os seus primeiros anos de vida van a facer que o seu metabolismo non se desarrolle correctamente. E despois, cando imagínate, cando teña 10 anos, non? Empézalo a alimentar ben, pero é que o mal xa está feito. E ese bebé non vai a ser capaz a desarrollar como desarrolla un bebé que vai ben alimentado desde o principio, digamos, non? Pois a planta de pimento pásalle un pouco como a ese bebé. Ti colles unha planta de pimento fora de tempo, que os hai que sementar agora en diciembre, de semilla, digo. Pero ti colles unha planta de pimento e fora de tempo plántala á intemperie, fora, pola plantada. Aínda estamos en febreiro, en marzo, aínda fai moito frío polas noites, aínda non hai sol polo día, chove que mete medo, hai humedad que flipas. Está pasando as súas primeiras etapas da vida como a ese bebé que durante os seus primeiros 10 meses de vida alimentaron-no fatal. Ese pimento está aí pasando exactamente igual. E durante os meses primeiros de vida non se está alimentando porque chove moitísimo, non desarrolla as raíces blancas que vos digo que teñen que ter as plantas todas que son como fío dental, o sea, como se fora unha telaraña blanca, aparte das outras raíces que son para fijar a planta, teñen que ter as raíces de alimentarse. Pero fora de tempo, porque ainda fai moito frío,